Yo voy a sentar aquí. Quiero que conozcan a Paula. ¿Qué tal, Paula? ¿Cómo estás? Bien. Paula é unha xereira do noso programa, gustalle moito ver o noso programa e gustalle moito viaxar. Coñeces CEA? Estiveches en CEA? No. Onde che gusta moito viaxar é viaxar pola rede. Sí. Por internet. Porque, deixenme que lles conte, que Paula ten un blog. Un blog. E moitos dirán, que é un blog? Bueno, pois voulle pedir aos compañeros que poñan unhas imaxes e imos falando. Ese é o blog de Paula García. Tes o teu propio blog. Como explicarías ti a quen non saiba que é todo un blog? Que é unha página web como un diario que tens ti para falar. O sea, que aí ti vas todos os días, entras todos os días? Sí. Entras todos os días e vas contando cousas da tua vida, pero como é a través dun soporte informático, o diario é público. Sí. Quere dicir que hai xente que visita o teu blog. O teu blog, que enderezo ten? pauladeboiro.blogspot.com. Cando empezaches a facer o blog? Cando viñaron os reis. Ah, a partir de reis. Sí. O día que viñaron os regalos foi cando tiña xa. Hai que decir que no Globo Millo hai uns 2000 blogs, pero o feito diferencial de Paula é que é de Boiro e que, ademais, ca súa idade mantén unha regularidade no blog. A parte de textos, metes máis cousas no teu blog. Porque estou vendo por aí, por exemplo, fotos, vexo ese símbolo que quer dicir que é un vídeo. Contame, que tes no teu blog? Que podemos atopar? Vídeos, fotos, páxinas web que son como enlaces. E tes xente que che sigue habitualmente? É dicir, dos que entran a facerche comentarios, tes feito amigos a partir diso? Sí, un que se chama Adrián Casais, outra María Amelia, e outro que se chama Inga. Pois de María Amelia quería falar eu, porque temos tamén imaxes de María Amelia, que pasalle como a Paula, unha muller galega, o que pasa que son de diferentes idades. María Amelia ten 95 anos, é a escritora de blogs, ou a blogger, que é como lle chaman no termo informático, ademais idade do mundo. É unha muller galega. Por certo, mandamos un biquiño a María Amelia, que quería estar hoxe aquí contigo. Pensas estudar informática ou non ten por qué? Conta. Sí, de feito xa estou estudiando. Teño unhas clases os sábados. Pero como ferramenta para traballar mellor. Pero quero dicir, así no que pensas ser de maior, pensas na informática ou tes así outras afeccións? De maior quero ser bióloga mariña. Como? Bióloga mariña. Bióloga mariña, carambas. Isto é vocacional, vocacional, non? Entón, no teu enderezo web, que che gustaría colgar que ainda non puideches? Porque se xa tranca técnica ou polo que sexa. Arquivos de son, vídeos, que é o que máis... Non ten problema para ti? Non. Eso teno superado. Sí. Bueno, pois ximos atender a Damián. Deixeme felicitar a Paula polo seu traballo informático. Paula... Parabéns, insisto, nese encontro con María Amelia. E nos que estamos de volta aquí, prepárense que quedo mellor, xa estamos de volta. Veña, vamos a lá.